Ola, son Mónica Lagares, xerocultora do Centro de Día de Abadín e vou vos falar un pouquiño dos cuidadores non profesionais. Eu antes de ser xerocultora fun cuidadora. Cando eres cuidador pasas por unha serie de fases ou etapas que conlevan moitos sentimentos encontrados. É unha experiencia moi bonita e gratificante e que te fai sentir realizado como persoa, pero tamén é moi duro, tanto a nivel físico como psíquico. Eu sempre digo que é moi importante coidar, pero non é menos importante que o coidador se coide. Que quero decir con isto? Que hai que saber desconectar, sin sentirse culpable, e delegar noutras persoas, ben sexan profesionais ou achegados, porque senón é moi difícil de sobrelevar tanta carga emocional. Hai que tentar evadirse con hobbies e aficións, practicar deporte, en definitiva, facer aquilo que nos guste por hixiene mental. O cuidador principal é aquela persoa, xeralmente da familia, que asume a responsabilidade na atención, apoio e cuidados de calquer persoa en situación de dependencia, ademais de ser quen a acompaña a maior parte do tempo. Cando a persoa que coida non é capaz de adaptarse á situación de maneira positiva, aparece o síndrome da persoa coidadora. É unha resposta inadecuada a un estrés emocional crónico que se manifesta cun esgotamento físico ou psicolóxico. Unha actitude fría e despersonalizada cos demais é un sentimento de inadecuación ás tarefas que se han de realizar. A persoa que coida pode mostrar os seguintes síntomas: